Os produtores de leite de Galicia representan unha estirpe de empresarios cualificados e expertos, capaces de afrontar a diario os retos derivados dunha actividade fondamente ligada á terra e sometida por iso a múltiples incertezas. Dende as paradas do crecemento vexetativo en épocas estivais ata temporais noutras épocas do ano, sen esquecer o xa palpable fenómeno do quecemento global, que está a obrigar a establecer novas estrategias de xestión ás gandarías. E aínda que se sitúen na máis recóndita das parroquias do país, deben sacar adiante as súas granxas dentro dun contexto internacional impredecible por mor da volatilidade dos prezos da enerxía e os cereais e dos vaivéns da subministración de compoñentes e maquinaria. Para sortear todas estas dificultades, os gandeiros procuran cada día a eficiencia, apostando polo aproveitamento de recursos propios, a conservación óptima das súas colleitas e a elaboración de racións equilibradas e axustadas ás necesidades dos seus rabaños. Prácticas que, xunto co aforro enerxético, redundan nun menor consumo de recursos do planeta e nunha reducción de desperdicios, logrando gandarías cada vez máis sostibles e en armonía co medio ambiente. Galicia ofrece uns pastos únicos pro gando. A inmensidade verde das nosas praderías e cultivos convértese en nutrientes naturais pro gando e, finalmente, en leite de altísima calidade, fonte de proteínas de alto valor biolóxico, ácidos graxos saudables e vitaminas que, cunha garantía absoluta de hixiene e seguridade alimentaria, chega aos consumidores a prezos en competencia. Para lograr este nivel de excelencia, os gandeiros esforzanse en optimizar as prácticas agrícolas e coidar con mimo os cultivos. Son capaces de gardar a produción vexetal, mantendo o seu nivel nutritivo a través de modernos sistemas de ensilaxe, que permiten dispoñer de forraxes ao longo de todo o ano. Os animais gozan así de racións gourmet, coa máis alta composición nutritiva, que redundan no seu benestar e saúde. As gandarías leiteiras en Galicia conviven cunha industria alimentaria cada vez máis desenvolvida, que durante os seus procesos pode xerar diversos produtos en valor comercial en alimentación humana. E aquí os gandeiros aplican os principios da economía circular, obtendo materias primas para a alimentación animal de alto valor nutritivo a prezos moi competitivos, que incorporan as racións do gando baixo as máis estrictas condicións de hixiene e rastrexabilidade da seguridade alimentaria, e indirectamente liberando de custos a estas industrias. Outro aspecto que os gandeiros coidan especialmente é o benestar animal. E non só por cumprir coa normativa ou polo agarimo que inevitablemente sentimos as persoas polos animais que criamos e mantemos a diario. Está demostrado que un ambiente baixo en estrés, con espazo para desenvolver os comportamentos normais da especie, sen percepcións de medo, fame, sede, calor ou frío, e con ausencia de dor, dá como resultado vacas sans e felices, que poden expresar o seu nivel óptimo de producción de leite de calidade. A actividade gandeira debe ser respectuosa co medio ambiente e a súa contorna, mellorando a eficiencia enerxética, optimizando o consumo de auga e valorizando os estercos, ben como fertilizantes ou como outros usos técnicos incorporándoos no ciclo natural da terra. As gandarías prestan ademais un incalculable servizo ecolóxico de vital importancia tanto para a producción agrícola como para a conservación da natureza e da vida silvestre, favorecendo a biodiversidade, o mantemento da paisaxe e a preservación dunha contorna rural viva e auténtica. Ao redor das granxas leiteiras tense consolidado un valioso nivel de coñecemento e desenvolvemento tecnolóxico, froito da súa demanda de servizos altamente especializados. En Galicia existen empresas e profesionais de elevada cualificación que prestan servizos veterinarios, de control da calidade do leite, ensilaxes, sementes e cultivos, mantemento de instalacións de muxido e de refrixeración do leite, maquinaria agrícola, construccións agropecuarias, etc. É un motivo de satisfacción comprobar como técnicos, facultativos e empresas galegas prestan os seus servizos e venden os seus produtos en granxas leiteiras por toda España, a vez que esta rede de profesionais crea e mantén unha estrutura económica e social nas comarcas leiteiras da nosa terra.
As vacas son muxidas nunhas condicións de confort e hixiene que contribúen á obtención dun produto cunha excelente calidade. Os equipos son deseñados de tal maneira que se eviten estrés e molestias, garantindo o respecto máximo o benestar dos animais. A recollida do leite lévase a cabo diariamente por toda Galicia, aplicando exixentes protocolos de autocontrol que se repiten ao chegar ás industrias. A isto súmase o control oficial que realizan os veterinarios da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia. Esta serie de controis redundantes permiten asegurar que o leite é un producto san e puro, sen residuos nin contaminacións, nutritivo, coa plena presenza de todos os seus compoñentes nutricionais. Os productores de leite son profesionais cunha elevadísima experiencia e preparación, cuxa actividade principal consiste en obter un alimento insustituible na alimentación humana durante todas as etapas da súa vida. Sen esquecernos dos productos lácteos que se elaboran na nosa comunidade, cuxa calidade e prestixio están directamente relacionados coas excepcionais calidades do leite que se utiliza na súa elaboración.